Grazas pola vosa presenza. Decía que, en primeiro lugar, a hora de valorar o anuncio que vende facer o señor Feijó, permitídeme que constate un feito. E o primeiro feito é que as eleccións autonómicas en Galiza non as convoca o señor Feijó. Convocas o señor Pachi López e o señor Mariano Rajoy. Eu quero lembrar que en reiteradas ocasións o señor Feijó manifestou a súa vontade de esgotar a legislatura autonómica. E máis, tiña dado claros pasos nese sentido, como intentar reformar a lei electoral das eleccións ao Parlamento de Galiza antes de que se esgotase a legislatura, como impulsar a creación da Comisión de Investigación das Caixas de Aforro, como habilitar o mes de agosto efectos parlamentares. Polo tanto, a convocatoria de eleccións anticipadas, o señor Feijó venlle dictada. É un novo exemplo da súa sistemática sumisión aos dictados do Goberno Central. O señor Feijó, desde que o señor Mariano Rajoy accedeu á presidencia do Goberno Central, compórtase en Galiza como delegado do Goberno Central en Galiza, e o seu último acto antes de anunciar a disolución do Parlamento galego e a convocatoria de eleccións autonómicas é un acto propio dun delegado do Goberno Central en Galiza. Un novo exemplo da súa sumisión a Rajoy. É evidente que o Partido Popular, a nivel de Estado, interésalle anticipar a celebración de eleccións autonómicas para despexar canto antes o calendario dos procesos electorais vindeiros e así poder seguir aplicando a nivel de Estado unha política de recortes duros que se están manifestando como total e absolutamente contraproducentes para sair da crise económica e como total e absolutamente inxustos e lesivos para a maioría da sociedade. Polo tanto, non estamos ante un adianto técnico, estamos ante un adianto político. As circunstancias políticas en Galiza e en Euskadi son sustancialmente distintas. En Euskadi, quero lembrar unha evidencia, o Partido Socialista de Euskadi carece de maioría parlamentar e esa circunstancia que provoca que se anticipen as eleccións autonómicas en Euskadi, en Galiza non se dan esas circunstancias políticas. Polo tanto, o anuncio de adianto é unha nova constatación da incapacidade manifesta do goberno do señor Feijó para facer frente á situación que está vivindo o noso país. O señor Feijó e o goberno da Xunta representan un goberno total e absolutamente esgotado, un goberno cun proxecto total e absolutamente esgotado. Representan o peor presidente e o peor goberno que tivo nunca Galiza na súa historia, e o adianto das eleccións é a última demostración deste esgotamento, desta incapacidade. Pero, en calquer caso, o Bloque Nacionalista Galego, pese a todo, congratúlase de que se adianten as eleccións, de que o 21 de outubro os eleitores galegos sexan chamados a concurrir ás urnas. Porque Galiza necesita un cambio na orientación das políticas. Galiza necesita de políticas que realmente planten cara aos recortes. Galiza necesita de políticas que aposten por outro modelo frente á crise económica, que aposten por unha saída social á crise. Galiza necesita de políticas que defendan a democracia e o autogoberno frente ao proceso de recentralización do Estado que estamos vivindo e frente á degradación da democracia polo feito de que as políticas públicas veñan impostas polos grandes poderes económicos. Polo tanto, Galiza necesita destas novas políticas e que a concurrencia dos galegos ás urnas, o pobo galego vai ter oportunidade de facer posible ese cambio que Galiza necesita. E concluo dicindo que o Bloque Nacionalista Galego está totalmente preparado para facer posible ese cambio de políticas, para asumir ese reto. Somos o referente da Galiza que se move. Somos o referente da Galiza que reclama outra orientación nas políticas públicas. Somos o referente da sociedade que reclama políticas realmente alternativas. E, polo tanto, estamos total e absolutamente comprometidos en transformar
o descontento social que están provocando as políticas practicadas polo Partido Popular nesa alternativa de cambio que objetivamente o Bloque Nacionalista Galego representa.